Con 13 anos de historia ás súas costas, a Confraría dos Viños Rías Baixas celebrou a pasada fin de semana o seu capítulo. A cita rincou o seu desfile de música e coro ao mediodía dende a Praza de Rabella. Un ano máis a comitiva foi multitudinaria e internacional. Asistiron membros e confrares de 26 confrarías do viño, ordes e federacións gastronómicas, chegadas dende diferentes puntos de España, Portugal, Francia e Italia. O evento comezou co hermanamento cunha das confrarías asistentes, a recentemente creada Real Confraría do Viño Verde Tinto de Tanxil, en Portugal. Con ela houbo intercambio de agasallos, ademais do tradicional acto que representa esta unión. Na sua região de Monção de Melgaço, os vinhos brancos evoluíram muito depressa, tipo o Alvarinho, e os vinhos tintos pararam no tempo. Mas nós reparamos que os vinhos tintos, à hora do almoço, é o que as pessoas põem na mesa para beber. Não temos nada contra os vinhos brancos, mas por isso quisemos também remontar o número dos vinhos tintos. Agradecer a Cofradía do Viño Verde Tinto por estar hoxe aquí e compartir con nós este viño e poderlo mezclar para que as nosas cofradías e a nosa xente, sobre todo a amizade que é o que ten que desarrollarse en estes eventos, ou sea xa efectiva. Tras este momento arrincou o desfile dos novos confrares polo escenario. Isabel Amil e Rui Filipe Navarro como novos membros da Confraría dos Viños Rías Baixas e José Gallardo, Xavier Emilio Gómez, José Luis Vilanova e Luis José Padín como confrares de honra deron lectura ao xuramento que os une a este órgano e os compromete cos caldos de Rías Baixas. Excelentísimo Mestre Supremo, diante do Lagadiño, xuro pola miña honra defender e custodiar os viños Rías Baixas. Fillos de la vide, netos da cepa, herderos do sol que do lagoa. Comprométome a vingar canta ofensa se fixere en su nombre, louvar as súas virtudes, a cultura e tradiciones galegas. Membros serenísimos da Cofradía dos Viños Rías Baixas. Sexa, pois, este xuramento, xuiz e xustiza dos meus actos, e sendo fiel cumpridor, acudídeme na loita, e se así non fora demandado. Síntome extremadamente honrado e a verdad que de corazón ali onde vaya, pois levarei, xa levaba dende logo os viños de Rías Baixas, e falo de viños, non falo de uvas, falo de viños, e agora non solamente, senón que presumirei de que formo parte da cofradía. Hace así como 25 años montamos esa sección temática dedicada al accesorio para el vino. Bueno, el vino nosotros elaboramos desde hace ya muchos años, la familia, pero bueno, el mundo del vino no solo es elaborarlo, también es degustarlo, y ahí aportamos un poquito, aportamos con esa vela. Yo siempre digo exprimir un poquito el mundo de exprimir un poquito más la uva, y quiero indagar, quiero crear cosas a partir del mundo del vino. Ademais, a confraría tamén distinguiu 3 confrares eméritos, Mario Ferreira, Oliver Viñe e Clara Cardone, e un honorífico, o Concello de Vilagarcía, agradecéndolle a colaboración anual para acoller este acto do capítulo. Buenos días. Desde el Concello de Vilagarcía estamos encantados en colaborar con la Cofradía do Viño de Rías Baixas. Queremos que esta colaboración sea por moitos anos. Desexamos que todos vostedes pasen un feliz día aquí en nuestra vila. Moitas gracias. Tras a entrega de diplomas a todos os representantes das confrarías asistentes ao acto, o Mestre Supremo agradeceu a súa presenza e recordou aos novos membros cal será o seu labor. Eu vou felicitar a todos os nomeados que teñen unha misión por diante, que sei que o van a cumprir, coñecendo os seus historiales e a súa pasión, sobre todo polo viño de Rías Baixas. Como xa é tradición, o acto despediuse un ano máis coas notas do himno galego.